O plan anunciado polo Goberno Central bota algo de luz sobre o futuro da hostalería. O Executivo marca a semana do 11 de maio para a apertura das terrazas e final de mes para que poida volver a actividade ao interior dos locais. Por un lado, nos estamos alegres porque xa temos unha data, polo menos, aínda que non seña exacta, xa vemos aí, vese o final do túnel, non? E por outro, bueno, pois polas características da apertura, pois vamos a ter que reorganizar e reestruturar xa non solamente os locais, sino tamén a nosa mentalidade, non, a hora de levar o negocio. Xa a partir da semana que ven os locais poderán preparar comida para levar, unha posibilidade que os hostaleiros teñen que valorar e que dependerá en gran medida das regras dos ERTEs que tiveron que aplicar nos seus negocios. Si tens que estar cerrado para que che manteñan a xente en ERTE, pois moita xente dirá, pois mira, sigo pechado, sabes? É unha cousa que máis é moi razonable, váleme de pouco abrir e facturar se non vou realmente a ganar absolutamente nada, e máis, ainda vou perder cartos, e o que vamos a conseguir con eso é que os negocios, pois, que xa están mal, van a ir bastante peor. Coñécense as distintas fases, pero non os detalles das medidas que terán que instaurar para poder abrir. A implantación de quendas ou a necesidade de reservas son algunhas que a Itubi estudará cos seus asociados para compaxinar a seguridade da clientela coa rendibilidade do negocio. Para organizar tamén os espazos porque é necesario, porque moitas veces tes sitio, pero non o tes ben organizado para meter a esa xente, e tampouco, antes, oye, pois a xente non lle importaba piñocarse, veña, vai, non podemos caer en eso. Temos que propoñer as normas nós, que somos ao final os que temos que velar pola seguridade de todos. Tamén extremarán as normas de limpeza que xa aplicaban os establecementos e algúns se plantexan medidas máis aló da distancia de seguridade, como a instalación de mamparas. Eu sí que porei algunha, porque o meu espacio no comedor é bastante pequeno, entonces tentarei, a parte da distancia, tamén ter unha barreira protectora, pero solamente entre mesa e mesa, xa digo, e estou valorando como por proxectar esa seguridade na xente. Ricardo Santamaría si apela a un cambio na mentalidade empresarial, apostando por construir unha identidade social que axude a que ninguén quede atrás nos tempos de crise. A pesar da situación, el ve o futuro con optimismo. Temos que volver a unha vida máis ou menos normal e tampouco nos gusta sentirnos enxaulados. O bar ten que significar algo máis que ir quitarse a fame, non? É moito máis. Somos e notamos, non, polas mostras de cariño da xente que nos están botando de menos moito e nos estamos botando moito de menos aos clientes.